O que comezou sendo un encontro entre amigos converteuse xa nunha ruta ciclista consolidada que acada este ano a súa 9ª edición. A BTT Bealo Party congregará en Boiro un 100 de participantes. Estamos aquí ahora ca 9ª edición da Bealo Party BTT, que empezamos cunha festa que facíamos ali para recordar cartos para o club. Pouco a pouco facemos unha ruta de BTT que, xa che digo, vamos esta 9ª edición. E pouco a pouco a xente foi aumentando. A saída está prevista ás 9 da mañá dende o campo da Lomba. Os participantes poderán elixir entre 2 percorridos alternativos. Temos dous formatos de ruta, unha ruta larga de 54 km con aproximadamente uns 1.300 metros de desnivel positivo e unha ruta un pouco máis corta de uns 37 km, entre 35 e 37, pero con un desnivel de uns 800 metros aproximadamente. É unha ruta válida para todas as persoas que practiquen ciclismo e se admite a ruta con bicicleta eléctrica, o sea, a xente que teña bicicleta eléctrica que non teña ningún tipo de problema, que poda acudir, que non é exclusión de ningún tipo. Trátase dunha ruta non competitiva cunha dificultade técnica baixa que ten por obxectivo fomentar a práctica de deporte e dar a coñecer algúns dos encraves naturais máis fermosos de Boiro, poñendo en valor o camiño á orixe. Pois mirando sempre o aspecto turístico, non? Como ben dixo David, o presidente do Galicia Bealo, este ano dáselle un énfasis especial, dáselle un toquiño aí ao camiño da orixe, non? Que nos parece moi importante tamén destacalo, porque creemos que é un potencial para o turismo, para desenrolar o turismo na nosa comarca, o paso por o noso concello. As inscricións poden realizarse ata esta medianoite na web bealoparty.wordpress.es. Aqueles que non o fagan poden anotarse o mesmo día no punto de saída da ruta.